Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, este programa do Patronato da Cultura Galega que conta co auspicio da Xunta de Galicia. Hoxe, domingo 10 de maio, día da nai, un día frío con temperaturas entre os 2 grados como mínimo e os 13 de máxima que chegaremos. Sin embargo, por de vez en cando aparece o sol. Está conmigo Ana Lorenzo. Que tal, Ana? Estou, sí, pero bueno, foi bastante difícil chegar. Claro que que estemos en hora, pois é un milagre, porque co tema da maratón foi bastante difícil chegar. Claro que sí. Bueno, en Santiago de Compostela, na capital de Galicia, teñen a esta hora 9 grados de temperatura, está chovendo, miudiño, pero está chovendo. Vamos a empezar con este tema musical, este pandeiro que toco. Do mesmo xeito que o mundo hispano celebra o 23 de abril o Día da Lingua Castelán, Galicia vai a celebrar unha conmemoración semellante consagrada á lingua galega. A máis axeitada é o 17 de maio, data que figura na dedicatoria de cantares galegos que Rosalía de Castro gasallou a Cecilia Bodefaber, conocida como Fernán Caballero, esa muller española que finxiu ser home para inaugurar a novela realista, adiantándose a Galdós, a Pereda e a doña Emilia Pardo Bazán. Corría o ano 1963, no que se cumpriu o centenario daquela dedicatoria impresa no conocido libro de Rosalía. En base a eso, o día 20 do mes de marzo, os académicos Gómez Román, Xesús Ferro e Francisco Fernández del Riego solicitaron a consagración con perdurabilidade anual, declarar o 17 de maio como Día das Letras Galegas, para enaltecer e difundir o libro escrito no idioma propio de Galicia. O feito, amigos, supuxo sin dúbida unha mostra de valor histórico, porque con el non só se celebraba a calidade eximia da grande Rosalía, senón tamén celebraba a voz ferida de tantos e tantas plumas de homes e mulleres na defensa da nosa lingua. Un xesto que convirtiu a nosa lingua oral en lingua literaria. Galicia enteira celebrou no ano 1963 o primeiro Día das Letras Galegas. E ese día o mausoleo de Rosalía en San Domingos de Bonaval encheuse de ramos de flores da primavera galega. Pero tamén lecturas rosalianas, conferencias, exposicións tuveron lugar non só en Galicia, senón ali onde vivía un grupo de galegos.
O 17 de maio quedaría xa para sempre como a fecha de exaltación ao esparcimento da nosa lingua autóctona. Pero non foi só nas ciudades e vilas de Galicia, senón tamén nos centros de migración de Bruselas, de Cuba, de Argentina e en Uruguai realizáronse actos, conferencias, recitales e ata venda de libros, como fixo o noso patronato aquí en Montevideo. A partir de aí, amigos, o Día das Letras Galegas ven adicándoselle a unha figura sobranceira da nosa cultura que leve, por suposto, máis de 10 anos falecida. A primeira delas, despois de Rosalía, foi Castelao. Seguíronlle Pondal, Curros, Noriega Varela, Lamas Carvajal, Cabanillas, Risco, Villarponte, Pedrallo, Cunqueiro, e así, dende aquela data ata hoxe. O 17 de maio non só acadou eco notorio nos medios intelectuales, senón tamén no ambiente popular. E así, a festa literaria do noso idioma ven a representar un dos camiños de achegamento a nivel cultural, pero tamén é un compromiso dos galegos para defender a súa lingua. Este ano vamos dedicar a Begoña Camaño, unha periodista, escritora e feminista activa, unha muller viguesa que morreu aos 50 anos a causa de un cancro de páncreas. Celebranse actos culturales que xa ven preparando o noso Patronato da Cultura Galega, porque, como dicía Ángel Fole, cando Galicia deixe de falar en galego, será nada máis que a suma de 4 provincias de España. Miña naiciña, non hai outra como a miña, que non comía o pan por yo dar a súa filla, por yo dar a súa filla. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay.
todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores, bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, mañán luns termina a Feira do Libro de Buenos Aires, tal vez o evento cultural máis grande de Hispanoamérica, onde se reúnen máis de 1 millón de persoas. Ali, entre moitos autores, escritores, estuvo Arturo Lezcano co seu libro El País Invisible. Concretamente, a nosa compañeira Ana xa comprou o libro El País Invisible en Santiago de Compostela. Foi así, non, Ana? Así foi, sí. Bueno, pois, ese libro trata da epopeya atlántica da diáspora galega. É unha obra que leva 5 edicións, 2 en castelán e 3 en galego. Arturo Lezcano estará o martes próximo, sea pasado mañán, no Patronato da Cultura Galega ás 7 da tarde, pero está agora con nos ao teléfono. Moi bons días, Arturo. Bos días, que tal? Pois moi ben, gracias por recibirnos. Non, gracias, e non sei, vamos, case non me saen as palabras pola honra que sinto falando aquí nos vosos micrófonos con toda a vosa historia a vosa espalda, as vosas costas con todo o que supón para mí estar aquí, así que moitas gracias a vos. Arturo, contanos un pouquiño do resultado que tuvo a Feira do Libro para ti e para ese libro tan bonito, El País Invisible. Pois a verdade é que foi, diría, inusitado, abraiante, inesperado, moito máis do que eu pensaba, porque, bueno, tivemos moitas actividades coa Xunta de Galicia, varios autores coas súas obras. Eu tive a oportunidade de facer 2 presentacións con María Rosa Lojo, autora argentina galega que seguramente coñecedes, tamén con Mariela Sánchez, outra investigadora da Cátedra Castelao de aquí da UBA, porque estou falando en Buenos Aires aínda, e aparte diso, pois recibín nesas presentacións que houve moitísima xente, como digo, bastante inesperado, recibín a visita de outras moitas, mesmo de xente que non sabía do libro, pero como previamente houbo pois bastante prensa que se interesou aquí na Argentina, de feito aínda hoxe teño que ir ata a televisión a falar en vivo do libro, pois a recepción foi moi boa, moito cariño e sobre todo moita emoción polo que xa me acontece tamén noutros sitios da Galicia, neste caso territorial, que a xente se ve interpelada, representada, vese no espello, e iso é o mellor dos regalos que un pode ter como autor. Arturo, xa iremos ao libro, pero eres fillo tamén da emigración, verdad? Bueno, quen non é fillo da emigración, non? Nas presentacións do libro van por 40 xa, sempre fago a mesma pregunta, cousa que non podo facer aquí exactamente, ou na xira que fixen por Euskadi, porque sempre pregunto na Galicia territorial quen ten algún familiar na emigración. Aquí máis ben a pregunta é case a contraria, xa farei aí en Montevideo, e todo o mundo levanta o brazo. Eu tamén son fillo da emigración, empezo o libro de feito por aí, pola experiencia migratoria en América da miña familia, neste caso en Cuba, e tamén teño familia en Cataluña, por suposto. Entre 1850 e 1960 chegaron a América 2 millóns de galegos. Estos temas que xa, bueno, entre outros grandes escritores como Pilar Gacallá ou José María Paz Gago ou incluso o noso Carlos Tubillaga, ¿no? Los gallegos en Uruguai. Pero este libro teu, El País Invisible, trata tamén de persoaxes, verdad? Sí, máis ben é iso, efectivamente citas nomes importantes, moitísimos outros historiadores e historiadoras que dende o ámbito da academia trataron e seguen a tratar o noso gran fenómeno transversal do xeito que merece. Tamén a ficción ocupouse e ocúpase aínda de moitas historias, pero eu creo que faltaba un pouquiño chegarse
as historias daqueles invisibles, é dicir, aqueles que normalmente non aparecen nos libros, e que eu, por deformación profesional, porque fui un correspondente aquí, con base en Buenos Aires, tamén en Río de Xaneiro, pero cubrindo toda América Latina, pois tiña a oportunidade, traballando para os medios galegos, para a Televisión de Galicia, para algúns xornais, para a Radio Galega, pois tiña a oportunidade de achegarme a eles e coñecer de primeira man, efectivamente, as súas historias. Así que decidín deitar pois en letras, en negro sobre branco, esas historias que, como digo, normalmente a xente, empezando por todos nós, claro, e incluo vos tamén, claro, sí, sí. parece que non temos nada que contar, porque son historias que digo eu de lareira, de portas adentro, que non merecen, normalmente pensamos, sair das nosas casas. Pois eu penso o contrario. Hai que, como digo, deitalas nun papel, que queden editadas nun libro, e neste caso, oxalá que eso sexa unha primeira achega a esas historias que conforman o que eu din en chamar dun xeito un pouco metafórico o país invisible. Ajá. Aquel territorio entre a Galicia europea e a Galicia americana, co Atlántico polo medio, que conforman en sí mesmo un país que é invisible e que espero que despois deste libro e moitas outras cousas que veñan detrás, pois sexa máis visible. E galegos, ademais, moitos deles que fixeron posible a grandeza de estos povos de Argentina, non? Porque polo libro desfilan persoaxes como, eu que sei, Alfonso Agraña, Antonio Soto, non? Persoaxes que, como dixo algún crítico, crearon unha nova vida ao outro lado do océano. Sen dúbida, sí, bueno, vos sabedes mellor que ninguén como a diáspora chamolle eu como unha suma de migración e exilio político, ou exilio económico e exilio político, Claro. Bueno, foron a absoluta salvaguarda da nosa cultura, que vou dicir de sempre en Galicia, que é o exemplo máis acaído e a nosa vanguarda en tanto iso, pero efectivamente houve un momento que sí que a emigración asomou un pouquiño a cabeza, seguramente coincidindo con tempos diferentes, cando Fraga chegou a Galicia e foi a visitar a Fidel, empezouse a mirar de outro xeito a emigración, pero normalmente só chegaban os relatos dos que poderíamos chamar triunfadores, que ademais case sempre eran homes, non? Entón, eu estou de acordo efectivamente, pero eu creo que, de novo, teñen que estar ou os invisibles ou xente do que non se contou exactamente a súa historia como era. E eu encantaríame dicir que somos millóns de galegos e todos cunha vida perfecta, de triunfo, etcétera, etcétera, pero non sempre é así. Eu creo que aí, nas dobreces un pouco da historia, con mayúscula, é onde está a nosa verdadeira historia. Por iso, pois o que eu tento no libro é, a través dunha estrutura xeográfica ao redor dos maiores destinos migratorios dos galegos e as galegas en América, pois fíxome da forma que podo, porque realmente é un libro de 600 páxinas, pero se lee como se fosen contos ou relatos, pequenas historias, trato de achegarme na medida do posible, aínda que quede un pouquiño constreñido en todos eses personaxes, como dis, en todos os sitios, tamén no Uruguai, para que os galegos e, sobre todo, os nosos descendentes saiban o importante que foi e será a nosa diáspora. Claro que sí, ese éxodo masivo que superou incluso a fuxida de Egipto, verdad? Tantos galegos que viñeron aquí. Por algo, hai unha palabra que me encantou en todo o que ten que ver coa túa biografía. Esa cousa que dices, Argentina é casa. Absolutamente. Bueno, para min é casa, pero fíxate como son as cousas. É casa porque a casa non se pode, pois casi como a morriña, non se pode nin explicar o que é. Casa é casa. Claro. É como un lar, como unha lareira. Por que? No meu caso, pois levo media vida vindo aquí e vivín moitos anos aquí. Pero é curioso, porque eu despois de aquí, que non me considero emigrante, poño no libro que son máis ben transeúnte, por respeto a todos vos, eu marchei pa aquí porque quixen, entre aspas, de Buenos Aires eu marchei a Río de Janeiro, e en Río de Janeiro pois naceron mos fillos, é dicir, debería ser máis casa. Bueno, quero moito Río de Xaneiro, quero moitísimo a comunidade galega do Río de Xaneiro, pero Argentina e tamén o Uruguai, o que tamén me sinto unido, pois son casa. Algo hai no Río da Prata que nos une intrínsecamente a nosa Galicia. Vamos a outro tema, porque Eduardo Blanco Amor
o famoso escritor galego Eduardo Blanco Amor, decía que o galego en Buenos Aires, o galego é o primeiro despois de ninguén. Pero xa van quedando cada vez menos Manolitos, non? Cada vez menos, sí. Sí, a figura de Manolito, que sempre foi un estereotipo, que un pouco, neste caso un fillo de andaluces, que era Quino, recolleu, seguro que non de xeito pexorativo, sendo el mesmo fillo de emigrantes, pero sí recolleu un pouco pois ese estereotipo, esa imaxe que o propio Antonio Pérez Prado casi deitou en 4 liñas, o que os argentinos pensaban dos galegos, non? Claro. Esas características mesmo físicas. Bueno, en realidad Manolito converteuse en un símbolo do galego, que xa non fai falta poñerlle adxetivos detrás, que se foi resignificando, penso eu, e aínda, mira, hoxe, por exemplo, ahora teño 2 xantares en centros galegos no que teñen moitísima importancia os descendentes. Eses descendentes son Manolitos? Sí, son Manolitos. Claro. Responden ao estereotipo o que en algún momento as sociedades de destino, neste caso as argentinas, seguramente a uruguaya, tiñan del. Dubido, porque se hai algo do que estou certo e vexo, tamén o digo nas páxinas do libro, é que as segundas, as terceiras e agora xa cuartas xeracións, aparte de nomearse a si mesmo galegos, pois resignificaron un pouco toda esa pátina que acompañou ás veces, case sempre inxustamente, a figura dos galegos. Claro, eran galegos que viñan con unha base cultural moi básica ou sin ningunha base cultural. Podría ser ese tamén eso que alimentou o complexo de inferioridade cos chistes, non? Ese San Benito de galego bruto, non? Pode ser tamén en base a eso, non? Eu creo que, por unha banda, é iso. Mira, temos discutido na Feira do Libro de forma amigable, por suposto, alrededor disto, non? Por unha banda, é obvio que viñan duns entornos absolutamente rurais no momento no que o rural non era o que é hoxe en Galicia, non? Eu comento no libro que a emigración, basicamente, para os galegos, é o tránsito entre a aldea e a gran cidade. Claro. Chamémoslle gran cidade a Montevideo, Buenos Aires, La Habana, Caracas, etc. Ou tamén a Coruña e Vigo, porque eso era migración, ou Barcelona, ou Bilbao, ou, por suposto, despois a outra epopea moi diferente, pero que non deixa de serlo tamén aos países do centro e do norte de Europa. Entón, cando un ten un tránsito violento, imos dicir así, no que é arrincado da súa leiriña directo a un barco e de repente aparece na Rambla de Montevideo, como non vai ter un choque cultural? Como non vai ser difícil esa integración primeira? E, sen embargo, pois foi unha integración plena. Que oficios lles daban os galegos? Evidentemente, con esa formación que tiñan, oficios manuais que vos vou dicir a vos. Claro. Pero tamén eu penso, isto é unha tese que comparto en parte con investigadores como a propia María Rosa Lojo, Rui Farías, etcétera, é que a lingua tamén foi un vector de desigualdade e mesmo de un pouquiño de autoodio, hemos dicilo así, que tamén compartimos na Galicia territorial e o vemos nas cidades. Cando un fala un fenómeno prácticamente monolingüe, a nosa diáspora, e fala unha lingua que é o suficientemente cercano e suficientemente lonxano para facerse entender e aprender mínimamente a lingua de destino, é probable, pensemos nas novas diásporas que agora poboan Europa, é probable que outros se poidan rir deles. Entón eu creo que a lingua tamén foi un factor que moitas veces fixo incluso agochar a galeguidade de moitas familias e que, como digo, penso que co tempo se foi resignificando. Crees que cambiou ese pensamento na sociedade tanto argentina como Uruguai en canto a como é o galego hoxe comparado con aquel galego que viña nos anos 50? Bueno, eu creo que absolutamente, porque a historia dá voltas permanentemente, é un eterno retorno. Que vou dicir? Mellor sabedelo vos perfectamente, e creo que os dous estivestes en Galicia recentemente.
ali cambiaron moitas cousas, moitos países de destino americano dos galegos cambiaron ou se estancaron, e agora son moitos descendentes. Mirade, estamos nuns días nos que se fala dos números da nova lei, bueno, xa non tan nova, pero da lei de memoria democrática, a lei de netos, cantos centos de miles, aquí son na Argentina, son 650.000 descendentes, daqueles que viñeron cunha man diante e outro detrás, e que agora, grazas, entre aspas de novo, a iso, pois poden abrirse camiño do outro lado do Atlántico. Claro. Fíxate, volvendo, nunca falo dos meus fillos, a verdad, pero volvendo aos meus fillos, cando houve oportunidade de facerlle o pasaporte brasileiro ou non, alén do pasaporte español, sendo os pais galegos, sempre pensamos que era fundamental ter o pasaporte brasileiro e renovalo sempre, porque as voltas que dá a historia, eu dicía nunha columna moi longa que publiquei a semana pasada no País de España, se alguén sabe como pode dar volta a historia, son os galegos, e é mellor sempre ter todos os camiños abertos. Na páxina 125 do teu libro El País Invisible, hai unhas frases que me interesan moitísimo. Dice que foi no ano 1994 cando a protesta saltou ao outro lado do océano. Durante a visita do entonces presidente argentino Carlos Menem a Santiago de Compostela, un grupo de militantes nacionalistas desplegó una pancarta con la leyenda "Por la dignidad de Galicia, no a los chistes de gallegos". Menem paró junto a ellos, rompiendo el protocolo, y se disculpó en nombre de todo el pueblo argentino. ¿Qué pensas de Pepe Muleiro? Pois mira, tocoume un pouquiño de perto e volvemos de novo coa Feira do Libro, porque eu vivindo aquí exercendo a miña profesión de correspondente, precisamente fun convocado, por iso digo dos descendentes, xa non é cousa da hora, isto era 2008 ou 9 ou 7, xa non recordo exactamente o ano, fun convocado por unha serie de descendentes que xa eran dirixentes moi novos de centros galegos aquí en Buenos Aires, porque querían facer un escrache na Feira do Libro a Pepe Muleiro, co seu nome correspondente oficial, e a editorial que ia editar e que ia presentar na Feira do Libro unha nova entrega deses chistes de galegos. Pois ben, pasaron dúas cousas que a mí me chamaron a atención daquela, estamos a falar de casi 20 anos. Primeiro, que tivo moitísimo éxito. Claro. Partiron flyers, octavillas, pararon de algún xeito con ese escrache autoconvocado por galegos ou por fillos e netos de galegos. E polo outro, e isto é un pouquiño máis amargo, pero que tamén dá a medida de todo o que acontece nas migracións, os propios descendentes, os propios convocantes, laiábanse un pouquiño, así por baixo, de que ninguén dos, entre aspas, vellos, dicían eles, dos fundadores da nosa diáspora, os que viñeran, os seus pais, etc., non querían participar diso. Dicían que preferían pois demostrar que os galegos non é o que reflexan os contos a través do traballo, pero non a través dunha acción directa. Así que foi un momento no que eu aprendín moito, evidentemente me vin máis próximo dos meus coetáneos, pero entendín tamén que a forza do pobo galego no exterior é precisamente o traballo, e que seguramente moita xente sempre preferiu mirar para outro lado e tirar pa diante ou tomalo co mesmo humor que, volvendo a un referente que é Pérez Prado, pois facía destes propios chistes de galegos, que, sin embargo, el foi o primeiro en querelarse, e despois veu aquele episodio de Menem en Santiago para rematar con este acto na Feira do Libro de 2007 ou 2008, que creo que serviu, polo menos, se non para parar os chistes de galegos editados, si polo menos para mitigalos, non? Arturo, este martes no Patronato da Cultura Galega, estamos dicindo xa aos nosos moitos ointes que temos en todo Uruguai e tamén en Argentina, vas a estar aquí no Patronato da Cultura Galega co teu libro El País Invisible, esa epopeya atlántica da diáspora galega. Que sentido de cariño sintes hacia Uruguai? Moitísimo cariño, aparte de ter xente querida, de feito algunhas historias invisibles que non son as coñecidas, e que sempre, bueno, en fin, sempre me sentín próximo. Eu, polo meu traballo, unha vez máis, pois digamos que o buquebús moitas veces era un corredor, cotiá,
Co Uruguai intrínsecamente, mirade, como dicía, tiven moitas presentacións e teño moitas por diante, pero eu creo que unha das máis emocionantes foi a que tiven en Carballo, un 30 de decembro, posto que o libro saiu en novembro, e podedes imaginar a cantidade de xente, vamos, prácticamente todos que tiñan familia no Uruguai, ¿no? Ata descendentes de don José Añón había moitísima xente, moita xente con moitas historias por contar, moi emocionados, e eu deime conta unha vez máis do que significa, pero que non para aí, o agora, ao voltar para lá, a inicios de xuño, teño outra presentación que ademais admiro moito porque provén dunha pequena librería de Gondomar, no Val Miñor, e aí podedes entender por que me chaman, que están empeñados en que eu vaya facendo esforzos mesmo económicos, posto que eu vivo en Madrid, están empeñados porque son bisbarras moi uruguayas que vos vou contar, e é un lugar especial. Eu conto no libro e contan varios personaxes que, dende logo, de todos os países que eu percorro, mesmo que o capítulo uruguayo pois é un máis, non? Nas páxinas do libro eu considero que, por dicilo así, se non o país máis galego, é o país que máis nos representa como galegos. Como di algún personaxe, se cadra polo carácter, ou no carácter é onde se ve realmente que somos moi achegados, e tanto dá que haxa máis ou menos, senón que é directamente unha relación, totalmente umbilical. Amigos, xa saben vostedes, charla con Arturo Lezcano o martes ás 7 da tarde no Patronato da Cultura Galega sobre estos temas e sobre outros que teñan que ver co mundo de emigración. Arturo, por aquí te esperamos e, que gane River, non? A ver, que gane River. Dígoche unha cousa, as cousas que son, eu xa tiña a miña entrada para a cancha porque son socio de hai moitos anos e xa non podo ir por esta entrevista que teño que ir a TN a falar en vivo do programa hoxe ás 7:30 aquí na Argentina, creo que se ve no Uruguai tamén. Sí, e claro, vou ter que ir falar aí, obviamente, e estarei de esguello mirando, pois como me pasou onte co Deportivo, pois mirando de esguello os amores que van máis alá do racional. Claro que sí. Arturo, moitísimas gracias por estar. Que che parece isto que estamos facendo desde Uruguai, que sempre en Galicia? Pero que podo facer? Tamén está no libro, e como tantísimas outras cousas, o único laio que eu podo ter é que son tantas cousas que teño que contar, tantas cousas que tiven que recortar, que ao final o espazo dedicado sempre en Galicia, que son unhas liñas deberían ser 3 capítulos, pero xa xente querida, compañeira Mónica Rebolo, por exemplo, xa se ocupou diso. Que me vai parecer? Se falaba xa con el algunha vez. Eu creo que non hai parangón algún en Galicia e seguramente en ninguna das diásporas de antigas ou as actuais o significado, o simbolismo de sempre en Galicia, por suposto, dende a época de Meilán, Tobío, de Canaval, etcétera, Crestar, etcétera, Somoza, por suposto, pero tamén agora, nas vosas voces, no voso empeño, eu cando o conto, non cree a xente como é posible que perviva 76 anos despois e contando e todo o que faga falta. Eu, a verdade, non teño palabras, síntome orgulloso, primeiro por tervos sempre do outro lado e agora, aínda máis orgulloso, casi fachendoso por ter participado e poder ter estes minutos con vos. Bueno, pues gracias por esas flores, querido Arturo. Aquí te esperamos en Montevideo con os brazos abiertos. Ya está todo preparado no patronato para recibirte con todo o cariño que te mereces. Un saludo moi grande, un abrazo desde aquí, desde Montevideo, Montevideo frío, Frío, pero aquí tamén. A ver, non pasa nada, que estamos afeitos e aínda estamos saindo do inverno alá, con abrigarse un pouquiño, despois o cariño xa enche e quenta os corazóns. Así que moitas grazas, ali nos vemos o martes, xunto a Manuel Xosé López Faraldo, por suposto, e agradecido a toda a xente, toda a directiva do patronato e, por suposto, a vos tamén. Bueno, vamos a escoitar Xocaloma. Este é o meu pobo.
Viste o meu Bueno, amigos, agora Ana, coméntanos o que pasou, as novas que nos chegan dende Galicia. Empezamos por esta, o vello souto da Retorta. Atopamos en Viveiro un espectacular monumento natural que é o Souto da Retorta, coñecido por albergar un conxunto de eucaliptus centenarios plantados entre 1880 e 1912. Un deses eucaliptus é chamado o Avó, a árbore máis alta de Galicia. Agora detectáronse moitos exemplares en risco de caída ou de rotura de grandes polas, polo que a Consellería de Medio Ambiente procederá a unha tala selectiva, eliminando aquelas árbores que se atopan en mal estado con risco para os visitantes. O traballo farase tratando de conservar a maior cantidade posible de árbores, especialmente coidado será o avó, xa que foi estudado que se atopa sólido e en boas condicións sanitarias. Bueno, que é isto de coñecer o Miño? Pois no vello cárcere de Lugo inaugurouse unha exposición que estará aberta ao público durante todo este mes de maio para continuar logo por outros lugares de Galicia. Trátase dunha mostra fotográfica titulada O río que nos move, en canoa polos 317 kilómetros do Pai Miño. A través de máis de 100 fotografías, a mostra busca concienciar acerca do valor natural, cultural e patrimonial dun río que, segundo expresou o xornalista Rafael Cid, marca a xeografía da comunidade. As fotos foron tomadas
durante a aventura de 5 rapaces que en 1985 foron os primeiros en descender en canoa todo o traxecto do río Miño, desde o seu nacemento ata a súa desembocadura no Océano Atlántico. Que aventura, verdad? Bueno, imaxes dun Vigo que xa non está. Sí, eu estive vendo no internet estas imaxes, estas fotografías, e realmente é increíble que sexan fotos de Vigo. Un Vigo que foi filmado nos anos 40 e 50 do século pasado por un boticario chamado Rafael Luca de Tena, nado en Sevilla, pero que se enamorou da cidade de Vigo e ali viviu ata a súa morte. As películas están guardadas na Filmoteca de Galicia e foron exhibidas en Tui, amosando escenas e lugares que xa non existen en Vigo, como o barrio do Cura, coas súas sabas tendidas ao sol diante das fachadas das casas. A película Barrio do Berbés e Poboadores de Vigo, de 1948, mostra como se confeccionaban as alfombras de flores no Corpus nas rúas do centro. Noutra cinta, de 1954, amosa a inauguración do aeroporto de Peinador, o avión que aterriza e centenares de persoas o rodean celebrando a inauguración. Isto, se ti ves unha foto desto é asombroso, porque o avión chega e a xente toda alrededor, pero multitude de xente, ni xa te diga, os temas de seguridade aquí, bueno. Seguramente algún que nunca vira un avión, claro. A ver, foi a inauguración do aeroporto do Peinador, bueno. O guionista Pepe Coira di, Rafael levaba a súa cámara a filmar as persoas humildes, o público común que daba vida ao acto. Era un retrato do país. Claro que sí. Bueno, premios Follas Novas. O sector do libro galego entregou os premios Follas Novas nun acto que se celebrou no Teatro Principal de Santiago. Entre os galardoados estiveron Nerea Pallares, na categoría narrativa, con Punto de Araña, Andrea Núñez Brións, en poesía, con Mapa de Estría, Cándido Pazó, en teatro, con O proceso apaga o candil, e Rosa Aneiros, na categoría Obra Xuvenil, con Unha historia de amor como outra calquera. Houbo moitos premios máis. Estes son apenas algúns dos galardoados entón cos premios Follas Novas. Bueno, vamos a un tema musical. Maruxa ten boas pernas, de las vin
Maruxiña do meu querer, se estás doente irei te ver, irei te ver, irei te ver, irei te ver. Ai Maruxa do meu querer, do meu querer. Amigos, vamos xa... Bonita canción, bonita canción, moi movidiña. Ana, onde tiveron lugar as eleccións do Consello de Residentes que se celebraron a cabo no Consulado Xeral de España? Ás 10 da noite, habían votado, que xa había terminado, por suposto, habían votado 1.770 españoles. A lista 2, 298, 2 conselleiros. A lista 5, 639 votos, 4 conselleiros. A lista 7, 575, 3 conselleiros, e a lista 169, 264, 2 conselleiros. Mañán luns, ao parecer, reúnense os conselleiros electos co Cónsul Xeral de España. Agora si, hai máis novas da colectividade. Sí, recordamos que segue aberta a exposición Galicia Bella no Mirador da Intendencia de Montevideo e que estará a exposición aberta ao público durante todo o mes de maio. Logo, vamos ás novas do patronato. A ver, pasado mañá martes teremos ali no noso patronato ao entrevistado de hoxe, a Arturo Lezcano, para darnos unha charla, falar da investigación que fixo sobre o que foi a emigración galega deste lado do Atlántico. Claro. Estará entón no patronato Arturo Lezcano ás 19 horas pasado mañá martes. Un pouquiño máis adiante xa temos o Día das Letras Galegas. Isto será o día 21, porque o Día das Letras cae domingo, claro, o 17 cae domingo, de maneira que a celebración será o xoves 21 tamén ás 19 horas, este ano homenaxeando a xornalista Begoña Caamaño. E recordamos o lancha aniversario que xa o temos para o seguinte mes de xuño, pero que recordamos que aqueles que desexen pagar en 2 veces poden facelo para facilitar que podan participar. Celebra o patronato os seus 62 anos de vida. Será o 27 de xuño no noso local social do patronato. Ana, a propósito de Begoña Caamaño, que comentabas antes que o xoves 21 de maio vai a celebrar o patronato o seu día, foi amiga de Mónica Rebolo, non? Compañeira de radio. Sí, foron compañeiras de traballo. Eu estive falando con Mónica justamente de Begoña, que, bueno, varias personas dixéronme que era unha persoa moi querida, tiña moitísimos amigos, era unha persona que todos amaban moitísimo. Sí, Mónica Rebolo tamén. Mónica tivo a oportunidade de traballar xunto a ela, díxome que era unha excelente persoa e ademais moi boa compañeira de traballo. Así que sí, foi todo un, digamos, un impacto social importante. Sí, a morte desta xornalista, pero ademais porque era moi querida. Claro. Porque era moi querida. Entón, sí, houbo movilizacións e todo cando ela morreu en homenaxe. Falabas do lanche do patronato, non? Sí, o lanche do patronato que será o 27 de xuño e que xa poden, aqueles que o queiran facer, poden xa pagar unha parte e logo a outra para facilitar un pouco, ou reservar ou comprar directamente o ticket. Notas menos no bolsillo, non? Sí, por suposto, por suposto. Así que, bueno, o lanche aniversario será o 27 de xuño no noso local social. Vamos a escoitar a Xavier Díaz, Escribíache unha carta e dentro unha
cinta verde, non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. María bonita, color da sirenxa, casome contigo, se tua nai me deixa, se tua nai me deixa, se tua nai me deixa. María bonita, color da sirenxa. Color a viña da cara, deja viña da cintura, mándache moitas memorias, o capitán da palúa. Mándache moitas memorias, o capitán da palúa. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, vente quitamene, vente quitamene, vente quitamene. Se queres que vaya a vía do tren. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento, que os señoritos da vila cos ollos te están comendo. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento. María bonita, cola la sirenxa, casome contigo, se tua nai me deixa, se tua nai me deixa, se tua nai me deixa. María bonita, cola la sirenxa. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto, aquí teño os meus amores, que lles quero tanto, tanto. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, vente quitamene, vente quitamene, vente quitamene. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, color da sirenxa, casome contigo, se tua nai me deixa, se tua nai me deixa, se tua nai me deixa. María bonita, color da sirenxa. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, no noso corroncho cultural de hoxe vamos a tratar un tema de un templo de Santa Eulalia de Bóveda en Lugo, que é un dos máis antigos, pero vamos a desenrolar este tema. Estánse cumprindo 100 anos
100 anos do descubrimento dun templo soterrado na provincia de Lugo, o Templo de Santa Eulalia de Bóveda. Atópase o lugar a uns 15 kilómetros da cidade de Lugo. Foi descoberto en 1926, ou seja, hai agora 100 anos. Está soterrado baixo a actual igrexa parroquial nunha pequena aldea do rural galego. Un día, a comenzos do século pasado, o cura da parroquia, José María Peinado, deuse conta que o chan da iglesia movíase cando o pisaba, como que estaba floxo e cedía baixo dos seus pés. Isto motivou que se comenzara a escavar. Grande foi a sorpresa cando descubriron que unha construción subterránea que permanecía oculta durante séculos. Resultou ser un edificio romano, construído entre os séculos 3 e 4 despois de Cristo, unha construción abovedada con 3 naves e unha piscina central e pinturas murais que representan diferentes tipos de aves como pavos reais e faisáns, acompañados de motivos vexetais. Existe controversia en respecto para que era usado este lugar na súa orixe. Dícese sí que podería ter sido un lugar de baños, un templo dedicado a Prisciliano, un ninfeo. A hipótese máis probable é que se tratara de un templo dedicado a diosa Cibeles, que, coa chegada do cristianismo, claro, converteuse nun templo cristián dedicado a Santa Eulalia. A fachada exterior posúe unha porta cun arco de ferradura que é o arco de ferradura máis antigo de España como parte dunha estrutura. Cando se entra ao recinto, atópase unha habitación rectangular cunha piscina no medio, cuberta por unha bóveda de cañón. Na súa orixe, a construción tiña 2 plantas, pero actualmente só se conserva a planta inferior, soterrado debaixo da igrexa parroquial. Aos lados, sobre as paredes, hai unhas pinturas que constituían o máis importante conxunto mural dos que se queda da bella Hispania. As pinturas das aves ali representadas están en un excelente estado de conservación. Poden verse faisáns, como comentaba Ana, palomas e perdices, entre outras aves. A construción pode visitarse de martes a sábados e a visita é gratis, incluindo guía. Hai uns anos a Xunta de Galicia invirteu case 1 millón de euros en obras de restauración que incluíron tarefas de iluminación e equipación informática, entre outras, a fin de mellorar os servizos para os visitantes. En 1931 este conxunto monumental foi declarado Monumento Nacional e en 1985 Ben de Interés Cultural. Tanto pola súa especial arquitectura como polas pinturas murais e a controversia que existe con respecto á súa orixe, Santa Eulalia de Bóveda é un dos monumentos tardo-romanos máis interesantes que chegaron ata os nosos días. No 2026 celebramos o centenario do seu descobrimento, bo momento para facerlle unha visita. Claro que sí. Afeito a escravitude tesa terrenal de corte galega medieval, represo na celta ancestral, eterno esquema matriarcal de apariencia férrea formal, de santa compañía e meiga escultural, de fuga pesquisa policial, de mago e sorriso musical. Espesa persoal de pau e cariña tenra actual, dentro do amor cego carnaval, de rúa de leito de arrabal. Amigos, con Carlos Condeza nos controles técnicos, decimoslle ata domingo que ven ás 9 de mañán aquí en Sempre en Galicia. Recordándolles que pasado mañá esperamos a todos no patronato ás 19 horas para escoitar a charla con Arturo Lezcano.
Claro que sí. Bueno, hasta domingo que ven. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.